como víctimas de violencia de género de maneira indirecta. Non só era coñecido polos poderes públicos o risco para estas e estes menores, senón que quedou patente en diversas comparecencias, incluso nas sesións da Comisión de Igualdade deste propio Parlamento, que as circunstancias nas que poden vivir pois, estes nenos e estas nenas. Hai menores víctimas que sufren agresións físicas, verbais, psicolóxicas, e mesmo hai menores asesinados, asesinadas polos pais ou polas parellas da nai, sin que estas figuren como víctimas de violencia de género. Un debate habitual que temos en ocasións cando se proporcionan os datos relativos aos informes anuais. Pero ademais hai outros e outras que seguramente non son agredidos directamente, pero que sí o son indirectamente, porque cando unha nai é maltratada, agredida ou vexada, son tamén eses nenos e nenas agredidos e vexados. É imposible desligar esa violencia de xénero, esa violencia que sufre a muller dos seus fillos e fillas, e así o indica precisamente unha directiva europea, a 12/29, que se falaba de que os menores e as menores son víctimas dende o momento en que son as súas nais. Así que, en xeral, todos e todos os nenos son, sen exclusión, víctimas de violencia de xénero tamén nos caso de que sexan as nais. E do que estamos a falar xa nesta iniciativa é da situación extrema, unha situación extrema dentro da violencia de xénero, no que ademais eses nenos e nenas quedan orfos porque esas parellas das súas nais, neste caso, asasinaron pois a esas nais. Resulta neste marco incomprensible que aínda con toda a literatura que temos, con todas as directivas, as normas e todos os estudios que temos e a evidencia que probablemente non sexa necesario tanto estudio, se continúe sin retirar as custodias ou as visitas aos maltratadores como se acababa de indicar. Algo falla, e algo importante falla cando a día de hoxe mantemos esta circunstancia. A Xunta de Galicia carece mesmo de protocolos en materia de calquer maltrato infantil, pero nomeadamente incluída a violencia de xénero, e os colectivos que defenden a infancia teñen denunciado en algunhas ocasións que mesmo hai casos onde ante unha emerxencia, no momento en que se atende a nai, eses menores poden quedar circunstancialmente a cargo do agresor, o cual é unha situación gravísima e é tremendo. Parece mentira, pero sucede. Igual que non se respeta dereitos de nenas e nenos cando se toman, por exemplo, teñen denunciado tamén na comisión e en moitas outras ocasións declaracións desas situacións de violencia, por en moitas ocasións tamén falla de medios humanos e materiais que inciden pois na revitimización deses nenos e nenas. Temos denunciado e debatido en algunhas ocasións as condicións do IMELGA e tamén as condicións nas que se fan as declaracións e tamén a necesidade de revisar precisamente o uso dos puntos de encontro familiar. En fin, queda prácticamente todo por facer en canto a atención aos menores en violencia de xénero. E probablemente o marco de iniciativa é das situacións, pois, como dicía, máis duras, non? E se fai, polo tanto, imprescindible que se sean correctamente atendidos e atendidas, formación dos profesionais e das profesionais, profesionais suficientes, porque agora mesmo non os temos. Estamos de acordo na necesidade de atención psicolóxica, que está neste momento prácticamente desatendida en xeral, o falamos incluso para as mulleres, que dependía únicamente dese acordo co Colexio de Psicólogos e Psicólogas. Non vou entrar en cada punto de maneira independente porque tampouco me daría tempo, pero efectivamente nos concordamos coa necesidade de que a valoración sexa o máis pronto posible, que os trámites administrativos tamén sexan o máis pronto posible e que se minimice a exposición dos menores e das menores. E, polo tanto, os nenos e nenas deben ter asegurados eses dereitos básicos, ese acceso aos recursos provintes da súa nai, ese acceso a vivenda e a herdanza. E, polo tanto, en resumo, trátase de impoñer o dereito superior do menor e da menor sobre o resto de normas ou de observancias. E non xa dicimos que xa, o que nos parece increíble e concordamos coa propia ñente, que hai día de hoxe aínda maltratadores ou asesinos podan ter réxime de visitas nalgúns casos. E, polo tanto, imos apoiar esta proposición non de lei. Gracias, señora Xoia.